E despois é un motivo pragmático tamén, creo que son os intereses económicos que ten o Estado español en Venezuela particularmente e en América Latina, e o que avanzou o proceso de socialización, isto que vi que facía só Chávez ou agora Maduro. Entón, aí directamente, igual que os medios critican a Venezuela por dúas razóns, unha ideolóxica, porque non comparten ideoloxía neoliberal, e outra económica, porque pertencen a grandes conglomerados. Estes motivos están presentes tamén na atención que lle dan. Pero é moi interesante a comparación con Cuba tamén, non? En parte que dan os medios. Cuba por poboación, claro, un país pequeniño, son 11 millóns de habitantes, e, sin embargo, tivo sempre unha presenza abrumadora nos medios en relación á súa posición na poboación. A marxa da poboación é o país máis importante de América Latina e un exemplo. Entón, con Venezuela pasa algo parecido, pero